Segunda xornada de selectividade, os estudantes galegos enfrontanse ás materias específicas, esas que están relacionadas cos graos que queren facer e que van condicionar a súa nota. Chega o momento de facer cálculos e soñar con tomar o camiño desexado. En principio quero facer física e a ver se hai sorte para entrar. Non, presión axusta, se non se alcanza, pois nada, hai outras posibilidades e xa está. Sí, sí, sí. Que se gustaría? Se non, pois ingeniería informática. Gostaríame facer xornalismo. No caso de que non conseguir entrar, pois intentaría ir para a historia ou non sei o nome, ciencias políticas. Un 5.